Seguimos adiante, máis entrevistas, máis contidos. Ven dunha rolda de prensa, penso. Bueno, en fin, ahora lle pregunto. O presidente dos populares de Santiago de Compostela, Borja Verea, que visita de novo este estudio. Borja Verea, bos días. Bo día. De onde ven? Algo del tema da vivenda? Sí, tema de vivenda. A presentación da Xunta de Galicia, 34 novas vivendas que vai a construir na parte final de Santa Marta. Era o anuncio, estaba ali a Xunta de Galicia para anunciar que hoxe mesmo licitábase a redacción, a construcción desas 34 novas vivendas. Unha boa nova porque o problema de vivenda é sen dúbida un dos principais na Sen dúbida, senón o principal, un dos principais que se suma a eso que se avanzou tamén de vivendas en Mallou. Esta última, que acabamos de conocer agora, unha parcela que se cede dentro do Concello, entendo? Sí, cedeuse dentro do Concello, tarde, porque é a última cidade que cede parcelas. Tiveran feito o seu traballo dentro do minuto 1, pois en vez de estar hoxe anunciando a licitación das obras, pois o que estaríamos era entregando os pisos para novas familias, non? O de Mallou é outra dimensión. O de Mallou, para que entendan os ointes de Radio Líder, é un Fontiñas 2. Estamos falando de 3.000, 4.000 vivendas, non? A transformación urbanística, transformación e construcción de vivenda máis importante dos últimos 30 anos na cidade, que vai a aliviar un pouco o problema para outros 20 anos, non? Pero a cuestión de Mallou cuantitativamente e cualitativamente vai a ser un antes e un despois na cidade. E tamén un proxecto liderado, patrocinado, financiado por un goberno do Partido Popular, neste caso da Xunta de Galicia. Vostede vai lanzando a través dos medios, a través de notas de prensa, un pouco a súa vontade de programación. Se chega a ser o alcalde de Santiago de Compostela, con propostas derivadas, algunhas as tocaremos agora. No tema da vivenda, ten xa Borja Verea esas bases, eso sí ou sí, que ten intención de facer para intentar revertir un problema que non é local, nem moito menos, pero é unha prioridade para o Borja Verea que se presenta ás eleccións do 27? Sen dúbida, é a prioridade número 1. Dicías, Álvaro, que non é un problema local, é certo, o problema de vivenda... Só local. O problema de vivenda afecta a moitas cidades, pero en Santiago é especialmente grave. En Santiago é especialmente grave, aí están os números de prezo, de alugueiro, de venta, de pouca vivenda, non? Que é o que faríamos nós, ou que é o que estaríamos facendo nós se estivéramos gobernando en materia de vivenda? Primeiro, modificar o plan xeral. Modificar o plan xeral para permitir construir máis vivenda. Santiago ten solo suficiente. Isto non é a Coruña. A Coruña está ali metida nunha península e non hai por onde. Santiago temos o privilexio, a sorte, que cada un lle poña o adxetivo que lle guste, que temos solo suficiente. Por tanto, non debería de haber un problema de vivenda. Hai outras cidades que están construindo de xeito masivo, prácticamente. Por qué? Porque teñen solo, pero hai que modificar ese plan xeral para permitir, para facilitar que se poida construir. Segunda medida, moi importante para nós, a vivenda baleira. No ensanche hai moitísimos pisos baleiros. E por que están baleiros? Pois porque o propietario non os quere poñer en alquiler, polo que sexa, non os quere poñer en alquiler. Ten medo, non lle compensa rehabilitaro para despois poñelo en alquiler, non ten necesidade económica, polo tanto teno parado. Que decimos nós? Mira, como Concello, imos trasladarche toda a tranquilidade. O Concello vaiche pagar unha renta, vas a ter garantida esa renta, porque vai a pagar o Concello. Agora ben, o piso pasa unha bolsa, a un banco de alugueiro público, e nós como Concello, pois poñemos a disposición de familias eses pisos. Segunda medida. Terceira medida, transformación de baixos comerciais en vivenda, en Conxo, en Santa Marta. Temos unha batería de medidas que ademais puxemos a disposición deste goberno e que, pois é unha pena que non as queiran adoptar como propias, é unha pena tamén que non estén a facer absolutamente nada máis alá de, pois a famosa declaración de zona tensionada que xa se ten demostrado en todas as cidades onde se aplicou que non funciona. Outra das medidas que tamén anunciou
é unha rede de cociña. Aquí falamos no tempo de hai debate da situación dos comedores e demais, o Partido Popular ten unha decisión firme. Aquí o dixo o que interveu representando o PP, pero tamén vostede. Unha rede de cociñas propias nos colexios. Isto é algo que dende a oposición, o grupo actual de goberno, dixo de como o vai facer, porque parece unha utopía, pero vostede sí que ten claro que se pode facer. Bueno, unha utopía que eles levaron no seu programa electoral. De repente chega un goberno e din que é unha utopía. E presentan un informe, insisto, un informe contratado polo goberno de BNG e Compostela Aberta, dicíndonos que é imposible. O que fixemos foi ler ese informe, a ver por que é imposible. É que nos atopamos. Algo moi sinxelo. Hai escolas que necesitan entre 80 e 100 menús, non? Ou 100 rapaces que comen na escola. Pois a pregunta que lle fai o Concellos Técnicos é que lle busquen espazo en todas as escolas de Santiago para unha cociña ou para varias cociñas de mínimo, atención, 1000 menús. Evidentemente, nunha escola con 80 rapaces no comedor non vai a caber unha cociña para 1000 menús. Por tanto, ou minten ou non saben ler ou non saben encargar os propios informes. É un informe ou falso ou erróneo. Claro que caben cociñas pequenas nas escolas. Lóxicamente, cociñas adaptadas aos menús desas escolas. Se son 80, pois unha cociña para 100 rapaces. Ademais, dixemos por onde empezaríamos. máis transparencia imposible. Non, isto non soltamos o que se nos pasa, non. Dixemos onde as faríamos, as tres primeiras, canto custarían, e que empezaríamos dende o minuto 1. Por lo tanto, é un modelo que o noso. Entendemos que é mellor que os rapaces coman con cociñas, comida quente ao lado da escola no seu comedor, que unha gran cociña industrial, que o que quere facer o actual goberno de Santiago, unha gran cociña industrial, con catering frío, e furgonetas pois distribuindo os menús por toda a cidade. Dous modelos diferentes e, como é lóxico, pois a cidadanía escollerá que o que quere. Tamén anunciou a Casa das Familias. Que é isto? Como lle explicamos á cidadanía por se alguén non coñece esta proposta? Nas últimas semanas, semanalmente, anunciamos proxectos pensados exclusivamente nos pais, nas nais e nas familias santiaguesas, non? Un é a reda de cociñas que acabas de mencionar, Álvaro, outra é a Casa das Familias. A Casa das Familias é un proxecto que sería o primeiro en Galicia e que está pensado, deseñado para ser un referente para as familias que teñen problemas cos rapaces adolescentes. Problemas de todo tipo. E todos coñecemos familias que teñen problemas con rapaces adolescentes. Sería un centro referencial onde as familias pois acudirían ali con eses problemas, onde habería profesionais e, sobre todo, é moi importante, as familias compartirían, os rapaces compartirían eses problemas, porque moitas veces son problemas que se replican e que están que son os mesmos, non, basicamente. Sería, como digo, pois o primeiro proxecto destas características en Galicia, que estaría nun lugar céntrico que estaría todavía por decidir, e que sería un auténtico referente, a Casa das Familias para todos os problemas. Pero problemas de conducta, problemas de conducta, problema de que fan co tempo libre, problemas de adiccións, problemas de non teñen por que ser os problemas máis graves, porque evidentemente xa se estás nun problema moi grave que necesitas terapia profesionalizada ou sanitaria, ese é outro escenario, pero sí todos os pasos previos, non, para evitar chegar a esa situación. Problemas conductuais que estamos falando, problemas de bullying, problemas de falta de amistades, problemas profesionais de psicología, entendo que estará unha casa habitada con... Está deseñado, tamén presupuestado, todo o que estamos anunciando ten o seu orzamento e ten o seu deseño para ter un total de entre 4 e 5 profesionais de diferentes materias para, bueno, pues ofrecer un espazo seguro, un espazo cómodo e un espazo, bueno, pues de mellora conductual dos adolescentes. Tamén para buscar solucións a ese problema que parece que non, pero un problema do tempo libre, non? De todos os rapaces que temos adolescentes con ese tempo libre sen saber ben a que dedican. Tamén, se vostede, alcalde, apostaría porque todos os alumnos e alumnas de terceiro da ESO viaxen durante 3 semanas a Irlanda. Así é. Todos os alumnos de terceiro da ESO de Santiago que o desexen,
que o desexen, evidentemente, non é evidentemente obligatorio, non é obrigatorio, que o desexen, poderán disfrutar dun programa de estudos de inmersión lingüística de 3 semanas en Irlanda, que tamén temos cuantificado, e que fan outras cidades. Este o que pola rúa máis medín, é imposible que mandes aos rapazes, están facendo noutras cidades. Pódese facer. Evidentemente, eu son transparente. Eu poñerei en marcha este programa dende o minuto 1. Hai xente que lle gusta, xente que non lle gusta. Se eu son alcalde, todos os rapaces de terceiro da ESO que o desexen poderán ir 3 semanas un programa de inversión lingüística de estudos en Irlanda. As familias con máis posibilidades económicas aportarán unha pequena cantidade. Pero moi importante, ningún rapaz de Santiago quedará fora deste programa por cuestións económicas. É un compromiso inamovible, un compromiso total e absoluto que, como digo, se podo, xa no primeiro ano intentarei poñer en marcha. Todo isto do que estamos relatando irá no programa das eleccións do Partido Popular en Santiago de Compostela de cara a 2027, que irán acompañadas de outras moitas medidas. Vostede podería adiantar aquí algunha outra medida que estará dentro dese programa e que, bueno, que pode soar a promesa electoral, que así o é tamén, pero compromiso, ao final, non, cos cidadáns de Santiago de Compostela. Algúna outra medida que quizáis non sexa tan coñecida, que aínda non este na palestra, vostede faría ese exercicio para os ointes de Radio Lei de Santiago? É certo que nestas últimas 6 semanas centramos todas as medidas, concentramos todas as medidas, xa rematamos con este primeiro paquete de medidas destinado aos pais e nais de Santiago. É certo que imos a continuar con outros paquetes, non? Que paquete? Pero anunciar ahora sí o paquete. Bueno, aí a ninguén se lle escapa, porque xa o fixemos ademais nas anteriores eleccións, e foi público, que para nós vai a ser moi importante, fundamental, todo o que ten que ver coa calidade de vida das persoas maiores, non? Coa calidade de vida das persoas maiores de 60, 65 anos, vale, que como sempre dixen e sempre repetín, teñen todo o dereito, porque chegaron a esa idade avanzada despois de facer o seu traballo, despois de aportar á sociedade, teñen todo o dereito de disfrutar da súa cidade con as mellores condicións, de disfrutar da súa familia nas mellores condicións e de ter servizos e de ter posibilidades que agora mesmo non están disfrutando como veciños de Santiago, non? Por tanto, haberá unha medidas moi importantes, medidas transformadoras, pensadas única e exclusivamente nas persoas maiores. Bueno, pois un paquete que ven aí tamén, que iremos coñecendo así, desgranando durante o que resta de xa non un ano para as eleccións municipais. Vai ser máis propositivo de presentar as accións porque se lle acusa de alarmismo, de criticar, de sempre non, quere tamén ter esa fase de no que puxo a cidadanía, na oposición, se trata de fiscalizar, pero tamén quere dar a coñecer a cidadanía como sería o Santiago baixo mando, bastón de mando do Partido Popular. Isto é así. Sí, aquí hai unha pregunta que estás facendo subliminalmente que é moi importante, non? Cal é o traballo da oposición? Non? Porque presentas as eleccións para ser alcalde, eu presenteime para ser alcalde. A cidadanía ou as reglas do xogo pois deciden que lideremos a oposición, non? Cal é o traballo da oposición? Como se entende o traballo da oposición? Eu, bueno, pois teño digamos que dúas liñas de traballo fundamentais. Unha, fiscalización. Hai que vixiar que o que se fai non por criticar, senón por intentar que se corrixa polo ben da cidadanía. Se detectamos que algo está mal feito, hai que traelo á xenda pública, que entren tamén os medios de comunicación e que o goberno o corrixa, non? Ese traballo di que pódeseme calificar de alarmista ou non, bueno, pero é a miña responsabilidade. Se eu quero que a cidade funcione, teño que traer a xenda pública aquilo que eu entendo que este facendo mal este goberno. E despois hai outra liña de traballo que é fundamental para min, que é trasladarlle á cidadanía que hai unha alternativa de goberno, que hai unha maneira de entender a cidade diferente, que hai unha maneira de sentir Santiago diferente. En esta línea están as medidas tamén propositivas, non? Nós, cando criticamos, sempre poñemos a solución.
é moi difícil, deben de ser poucas as declaracións miñas ou do meu equipo onde digamos o refuxio de bando, pero que faríamos nós? Sempre criticamos e propoñemos algo para que sexa corrixido, non nos fan caso, eso xa é responsabilidade deles. Pero nestas dúas liñas imos a seguir, Álvaro, con toda a contundencia, traer a xenda pública o que fan mal e presentarnos como alternativa. É que acusan casi como antipicheleiro, antipatriótico local, o sea, uns calificativos como que todo está mal. Realmente todo está mal ou hai algo que este goberno bipartito de BNG e Compostela Aberta fixera ben? Pero eso terán que dicilo eles, non? Aos ollos do PP non hai nada nestes 3 anos que bueno, polo menos, non digo darlle un sobresaínte, pero un suficiente en algunha materia? Eles teñen agora 10 meses, que é o que ten que facer un goberno cando chega ao final do mandato, teñen 10 meses para presentar a súa folla de servizos. E para dicir que fixeron, que o que está ben e que o que está mal. Ese non é o meu traballo. Eu non estou aquí para aplaudir ou deixar de aplaudir o que fai o actual goberno. Eu estou aquí para ser alternativa de goberno e para presentarme aos cidadáns como posible futuro alcalde se eles así o entenden. Eu teño que dedicar o meu tempo a presentar á cidadanía como sería o meu goberno e cales serían as miñas medidas. E atraer a xenda pública, insisto, o que se fai mal para que o corrixa. Se por decir que hai un problema de seguridade crecente en Santiago, que os veciños teñen unha preocupación seria coa seguridade, pois eles entenden que son un alarmista ou un antipatriota, pois eu digo todo o contrario. Eu digo todo o contrario. Eu digo que son o máximo patriota do santiaguesismo, porque hai que entender a cidade. E a cidade está dicindo que está preocupada pola cuestión de seguridade. Se por decir eu, para que o corrixan, que a cidade está máis sucia que nunca, pois son un alarmista e son un antipatriota, pois eu digo o contrario. Que son 100% patriota e máis santiagués que ninguén, porque quero que a cidade este máis limpa que nunca. Se os autobuses non funcionan, terei que dicilo. E ao mesmo tempo, como acabamos de falar, Álvaro, explicar que cousas faría. Ese é o meu traballo, é o que me vou a dedicar. Dos contrincantes ou rivais a enfrontarse de cara ao 2027 xa está confirmada Goretti San Martín, intentará revalidar, bueno, xa é candidato oficial do BNG, non se sabe nada aínda de Compostela Aberta, non se sabe nada se non as escritas estarán ou non estarán no xogo político, tamén se coñeceu algunha forza que non ten representación como UCIN, que xa se coñeceu o candidato, parece ser, polas informacións que temos, de que podería haber unha candidatura de Vox en Santiago de Compostela, aínda de momento non, bueno, pois nunha base embrionaria. Tamén hai 5 posibles candidatos, se non máis, no PSOE. Unha delas estivo estes días aquí Marta Alves Santullano, que coñece Raxoi por dentro. En fin, un pouco coñecer os rivais. O Partido Popular lle preocupa saber contra quen vai competir, porque o Partido Popular non ten rede, cousa de maioría, polo menos así a priori, no escenario que nos movemos a día de hoxe. Preocúpalle isto da maioría? Pasa pola súa mente neste capítulo xa final do treito das eleccións? Claro. É un peso mayúsculo? Claro, como non me vai a preocupar se eu únicamente podo ser alcalde con maioría absoluta, claro que me preocupa. Preocúpame porque a min os demais exixenlle un aprobado raspado. A min exixenme unha matrícula de honor. E, por tanto, é unha responsabilidade extra. Eu sei que se non teño o 45% dos votos da cidade non vou a ser alcalde. É certo que as enquisas están nos poñendo ás portas desa maioría absoluta. Pero claro que me preocupa porque son responsable. Eu traballo para gobernar a cidade. E, por tanto, se non chego a ese 45% dos votos, prácticamente a metade da xente que vaya a votar ese día ten que confiar en min, pois non vou a ser alcalde e seguirán os mesmos. Non son canto os adversarios que preguntabas, Álvaro, do resto de partidos, a candidata do BNG, que xa está confirmada, é unha gran adversaria, calquera dos 5 candidatos ou dos candidatos do Partido Socialista, cada un deles é un gran adversario, o que poida vir por Compostela Aberta, por Sumar, por Podemos, por Vox, por UCI, bueno, por todas, van a ser todos grandes adversarios, non? Que teñen unha cousa en común, que van pois na mesma furgoneta ou no mesmo taxi, da igual. Votar a calquera deses candidatos é votar a que todo siga igual. Confiar en min, confiar no meu equipo e darlle unha oportunidade ao cambio.
e darlle unha oportunidade a un novo futuro, a novas medidas como as que estamos anunciando, non? Creo que ninguén hoxe en Santiago dubida que votar a candidata do BNG, votar a candidata do Partido Socialista ou candidato do Partido Socialista ou de Compostela Aberta, pois é votar o mismo, pois teniente alcalde, teniente alcalde primeiro, teniente alcalde, é o mesmo taxi, como digo eu, o mesmo coche, aí non hai, a día de hoxe ningún cidadán, ningún santiagués vai se equivocar ou pode ter dúbida de que votar o mesmo. Por tanto, estamos case que nunha segunda volta das eleccións de 2023, onde agora sí ninguén nesta cidade pois ten dúbida de do que significa ese voto, non? E nós temos que traballar pois para que, como digo, un de cada dous, ou prácticamente un de cada dous dos santiagueses que ese día se levanten pola mañá para pensar no futuro da súa cidade, confíen en nós. Se chega esa maioría, collera o bastón de mando. Se non chega esa maioría, seguirá na oposición Borja Verea, dará un paso a un lado, e un referéndum tamén a nivel persoal de quizáis se non conseguín nestas eleccións unha maioría, arrédome para un lado e a ver se outra persoa pode conseguir esa maioría. Pasan todos estes pensamentos pola súa mente? Hai unha realidade que non se lle escapa a ninguén. Van a ser as segundas eleccións municipais, teño un grado de coñecemento enorme, polo tanto, a cidade sabe exactamente, a cidade nestas eleccións, queda un ano por diante, pero nestas eleccións sabe exactamente o que significa votar un partido ou a outro, xa non hai as dúbidas anteriores dese voto ao Partido Social, vanse xuntar e vai seguir todo igual ou vai haber cambio, non? Por lo tanto, é unha oportunidade histórica, é un momento que é moi difícil que se volva a repetir. Eu teño todas as enerxías na confianza de que imos a conseguir esos altísimos porcentaxes de voto. Se non chego a eses altísimos porcentaxes de voto, abrirase aí outra etapa onde pois haberá que decidir que o que se fai. Agora ben, eu non dedico tempo, non dedico neuronas, non dedico enerxía a pensar no día seguinte se chegamos ou non chegamos, porque sería, bueno, non tería moito sentido, non? Cando chegue ese momento, pois abrirase esa nova etapa e haberá que decidir o que haxa que decidir. Agora, todas as enerxías concentradas en intentar acadar ese resultado, como digo, histórico de que un de cada dous santiagueses que ese día se levanten pola mañá, pois confíen en min. Pois íbamos a tocar outros temas, pero o tempo se nos botou en riba. Borja Verea, presidente dos Populares, graciñas por vir de vez en cando por este estudio a repasar a actualidade. Sempre un placer. Un saúdo. Grazas.